Opa, xentiña da boa! Perdín o futbolín. Bueno, perdimos, que íbamos por parellas. E xa sabedes que hai que pasar por debaixo da mesa. E me dixeron en cámara, hai que cumprir esas postas cando se perden e cando se ganan. Ora, xa dixen, cando gane tamén hai de contalo. Bueno, 4 cousas. 6, vale? 7, por aí andan. Moito máis doado do que parece. Hoxe imos a cociñar outra vez, porque creo que é a terceira ou a cuarta, pero hoxe vamos a flipar tamén, un osobuco. Un osobuco de tenreira. O que pasa é que hoxe vamos a facer o especial do tipo wok, cunha salsiña moi espesa e moi rica, e imos tipo wok, non, tipo thai. A receita de hoxe chámase osobuco estilo thai con un wok de verduras. Con estes ingredientes de aquí, con canela, con un pouquiño de anís estrelado, con xenxibre, con un pouquiño de azúcar, tampouco é complicado, atopar todos estes ingredientes. Moi doado. Con isto imos a facer o osobuco. E con esta parte de aquí, cos cacahuetes, cos pementos, ca cenoria, o único así un pouquiño raro, e para eso podemos prescindir del. Cuidado, se prescindimos, cambia o sabor, Está moitísimo moi rico con un pouquiño de aceite de sésamo. Que aquí é un pouquiño, que vendes así en cacharriños pequenos, pero dura moitísimo, porque 4 gotas deste aceite aromatizan moitísimo. E se non, botamos as sementes de sésamo e se as torramos un pouquiño e machacamos cun machucador, aí xa temos, non é aceite, pero sí que temos esa potencia deste aceite, máis ou menos, vale? É un sustitutivo, unha cousa así. E depois, para refrescar un pouquiño a boca, cando comamos o comensal, imos meter un pouquiño de unha cebola, pero en fresco, cortada moi finamente. Bueno, o osobuco, a tenreira, aquí falta tenreira. Por aí andará o gran Rafa Durán, por calquera praia, ou calquer monte, sabe Dios por donde, buscando a mellor tenreira galega que me pode ofrecer neste momento. Chamamos por el, vale? Rafa Durán, amigo, ¿dónde andas? Hola, Xoanqui, amigo. Oído en Maceda, chef. Oído en Ourense. Por sitio. Claro que sí. Se queres osobuco, eu vouche levar un osobuco de categoría. Osobuco de vaca caldelá. Ben. Que para iso son o reporteiro recadeiro. Sempre o servizo do cociñeiro. Falando de osobuco, sabes ese que van dos animais que se atopan e dille un ao outro, e ti que és? Eu son un can lobo, miña nai era can e meu pai era lobo. E ti? Eu son un oso formigueiro, meu pai era oso e miña nai... Miña nai? Wow, I feel good. I knew that I would not. I feel good. I knew that I would not. So good, so good. I got you. Wow, I feel nice. Preséntovos a Juan Laje, da ganadería ou da gandeiría Juan Laje. Graciñas por recibirnos, Juan. Moitas gracias a vos por vir. E a vostedes tamén, señoras, por estar aí tranquilas, non? Porque están tranquilas. Están tranquilas. Creo que vin un poquinho chamativo demais para a reportaxe de hoxe. Bueno, veño cun encargo, levarlle o osobuco ao cociñeiro. Neste caso, de vaca caldelá. Estou no sitio correcto? Por suposto que estás no sitio correcto, porque é unha vaca autóctona, entonces, lóxicamente, é unha das cousas principais aquí. E, aparte disso, é unha vaca que infiltra moi ben a grasa, co cual, a hora de comer esa carne, hai moita diferencia de unha carne industrial, digamos. Non é vaca de leite, vaca de carne. É vaca de carne. É autóctona, como dis. É autóctona, é unha das 5 razas que están en perigo de extinción de Galicia. E cal son as outras 4 razas? A cachena, a frieiresa, a vianesa e a limián. Correcto, moi ben. Era unha pregunta, poñelo a prova un pouquiño. Aquí temos a caldelá. Xa dixemos que están en extensivo, isto quere dicir? Están os 365 días do ano fora, chova, neve, faga sol, o que faga. Elas están sempre fora. Están cas súas crías fora ata os 6 meses, entre 6 meses e medio, que eses becerros se meten pa dentro para aportarlle cereal, para que collan grasa, para podelos sacrificar o ano. O ano. E o osobuco que imos levar é deses becerros, De non? becerro calderán.
Máis cousas. Receita que me podes dicir co produto que ti traballas. Unha receita. Bueno, pero que falamos, imos a facer o osobuco. Sí. É unha das pezas, digamos, o osobuco é o xarrete cortado co oso. É unha carne que é moi jugosa, porque como vai cortado co oso, faise moi gelatinosa ao mesmo tempo, unha vez que a guisas. De onde se saca exactamente, para explicarlle ao espectador? O xarrete da perna traseira da... Vale, do que sería o xamón do xamón da do becerro. Vale. Por exemplo, e ademais dicías outra receita... A ver, a min, evidentemente, eu son de comer á brasa ou á plancha, é moi pouco feito, porque a carne ten que estar pouco feita para poderla saborear. E a que prezo vai máis ou menos este produto, esta carne? Pois a 10 euros, máis ou menos. Iso está tirado, iso é unha maravilla. Xoanqui, vale che produto? Hombre, que vale, claro que perfectamente. Aí cho mandamos, dabo a conta del, como digo sempre, estaremos atentos a esa receita. Moi ben. A ver que fai o cociñeiro, porque o produto é de primeira. Graciñas, Juan. Nada, gracias a vos por vir. E imos a ver que fai este señor. Moi ben. Dá gusto atender a esta xente, prestarlle atención ao que Díaz falou, pero correctísimamente, falando da parte, da diferencia que hai co xarrete, que é simplemente un corte, dos coláxenos, da carne de feito, o caldo que imos a empregar, saqueino dos osos do osobuco. Eso que facemos está todo concentrado. Aquí isto está cargado de coláxenos. A prancha, como falaba este home, estou totalmente de acordo. Ademais, hai que facelo a prancha e comelo directamente. Xa fixemos, non o fixemos co osobuco. Aquí o osobuco fixémoslo preso co forno unha vez e outra vez, se non lembro máis, foi con... creo que foi con Lucía Veiga. Nun Nadal fixémolo nunha tarteira, con viño tinto e demais, oye, unha virguería, así estofado, unha virguería. É un produtazo, eu estou moi contento, e non deixarei de facelo nunca, porque isto é unha virguería. E con isto fases de caldo, facemos hasta salsas. Con estes na marola usábamos esta peza, a marola era a taberna que tiña a miña nai, en Cene, nos anos 70. E xa por aquel entonces facíamos unha salsa para peixes. Para peixes, especial para peixes, e o espesante que usábamos era, que usaba meu pai, porque daquele era un rapaz, era os coláxenos da tenreira. Bueno, mirade, non anacos de bocado, pero bueno, vamos deixar aquí xa directamente, xa quitamos de aí. Vale, aí. Outro xeito de preparar o osobuco, xa pasamos que penso que é o terceiro, xa que facemos. É igual, os tres están, os tres xeitos. Este é dos meus preferidos, sen ninguna dúbida. Algo moi importante que dixo tamén este home é pouco feito, é que como nos pasemos un pouquiño vai quedar moi duro, moi duro. Entón, cando facemos a prancha, ou a grella, que está rico tamén igual, moita, o ferro a tope, vale? E as brasas tamén a tope, ben abaixo, e marcar ben. Non dixo que quede negro, pero que quede ben marcadiño por fora, sabedes? E despois botarlle a sal e xa directamente ao prato, directamente, que non pase por outro sitio. Me refiro a que non espera aí, son destes pratos, son como os arroces, esas cousas, non? As pasta e demais, non? Isto non o tiro, isto é un luxo. Aí, o comensal ten que esperar pola comida, Temos o comensal sentadiño á mesa e ten que esperar pola comida. Non ao revés, que moitas veces facemos ao revés, para axudarnos, porque os cociñamos todo o día, pois quedar un pouquinho aliviados. Xa teño comida feita, non? Neste caso, todo o contrario. Ben, pouquinho de fariña. Aí vai. Fora. Salgamos. Vale. Pimenta. E damos la vuelta.
Vale. E vale. Moi ben. Listo. E agora, ale, para dentro. Isto nunha bolsiña tamén faise moi ben, xo dixo, pero nunca o fajo. Sempre o dixo, nunca o fajo. Teño que traer unhas bolsas de congelación. Telas teño, pero non as teño preparadas para facervos diante de vos. Porque afórrase moito. Se non o fixechedes nunca o de coller unha bolsiña que non teña furados, evidentemente, se non poñedes a cociña de fariña, mi madriña. E queda xustiño de fariña. Moi ben. Vale. Fondiño de aceite de oliva. Prendémolo o lume. Co osobuco. Ben. E aí. E adentro, amixeiras. Fáltelle un pouco, hai que esperar. Ten paciencia, compañeiro. Ten paciencia. Vou arrimando as cousiñas, vinde para aquí. Mirade. O primeiro que temos que facer son as cousas que se teñen que cociñar. O que máis tempo leva, a cebola, despois o allo, o xenxibre, o chile, por aí van no mesmo tempo. Despois é cando botámoslle o pimento, a mostaza. Isto vai de seguido así, vedes? Isto vai por orde, estamos facendo aquí o tren. Vale. Caldo. Vou quitar aí. Este orden. Se vos acostumbrades a facer así na cociña, eu penso que todos, moitas veces non cociñamos unha cousa, só os que cociñamos todos os días para casa e demais, non? A mellor estamos facendo tres cousiñas, aproveitamos, non? Que temos o forno prendido para coller e meter. Facemos, oi, pois hoxe que vamos a facer? Bueno, pois mete aí no forno un par de peixes. Un par de, eu que sei, aí atrás que fixen unhas xurelas. Xurelos non, fixen xurelas, conseguinos. A 13 euros, paguei por elas, pero cuidadiño, como estaban, unha grasa impresionante. Bueno, pois eu, cando facemos así as cousas, eu unha vez que prendo o forno, casi sempre aproveito o calor para facer unha ou dúas cousas. Aproveito ese calor, entón sempre estou facendo tamén un biscoito, ou ao mellor estou facendo, teño 4 mazás aí que xa comenzan, esa hai que comela xa. Bueno, pois veña, facemos unha torta con esa mazá, e xa queda para merendar mañán, ou para que leven os nenos ao colexio o día siguiente como merenda e esas cousas, non? Cousiñas así naturales que tira por esas cousas. Entón, ao non tocala, mirade, temos ese torrado e conseguimos que non se vai ese calor. Gústame moito esta receita, Moito, moito, moito. Claro, dicides, eso dis con todas. A verdade é que todas as receitas que facemos en esta chevó están moi pensadas. Intentamos cos mínimos ingredientes, cos ingredientes que vosotros tedes doados, non? De conseguir, ao mellor algún día, facemos unha cousiña rara ou así, e intentamos buscar a solución ou a alternativa de decirvos. Pero sí que é certo, que rico ule. O que falaba antes, dese olor tan característico que ten o coláxeno cando se marca unha prancha, agora mesmo o estou no vivindo, moi de preto. Témolo marcadiño xa, Vamos a axudar estas pan. Mi madriña querida. Trae un anaco de pan, Luis. Veña. Que vou xiscar un ollo e van desaparecer aquí dous anacos. No. Somos serios. Luis se ríe, está aí co sorriso. No, non te deixo. Bueno, moi ben. Agora,
Botamos así, para as beiras. Podemos retiralo? Sí, podemos retiralo. Neste caso non. Por qué? Porque non vou a pasar por ningún coador, nin vou pasar por ningún lado a salsa. A salsa como quede, así vai quedar. Ben picadiña, unha cebola. Aquí. Asentamos aquí no forno, no fondo. E que vaya torrando. Pouquiño a pouco. Teño no 7. Vale, que se vaya facendo aí. Máis cousas. Un dente de allo e xenxibre. Ou 2 pequenos, vale? Ou 2 medianos. Este é bon, ese fai por 2. Así que vai. Tamén teño o meu prensador, e se non tedes o prensador, xa sabedes o que hai que facer, non? Vou coller aquí un prato para sacrificio. Xa sabedes o que hai que facer. Picalo. A manga tampouco ten nada, Vale. E listo. Vou esperar un pouquiño, ainda non vou a botalo, porque vou non botar ao mesmo tempo co xenxibre. E así o xenxibre, aquí, isto sí que non prensa. É moi fibroso. E non deixa prensar. Podemos relar, Eso sí. Pero vai así. Vedes, en anaquiños así pequeniños. Dá ganas de facer así, de botarse co xenxibre. Agora sí. Agora xa témolo aquí, ben picadiño. E o allo. Aí vai. Moi ben. Listo. Vamos ver como vamos aquí. Vale. Bueno, vedes, mirade, vedes como está torrando xa. Como temos xa torradiña a cebola. Que ben. Así picadiña, vedes como está. Ve este o xeito. Volvemos a facer o volcanciño aí. E aí no medio. Vale. Voltamos a torrar un pouquiño. Listo, polo arume. Polo arume sabemos que está. Vale, ahora sí que podemos saber misturar todo. Eso, Fuá, muchacho. Fu. Cousa rico, como nos vamos poñer aquí, xa veredes. Ben, veña, seguimos co concerto. 1 ou 2 chiles. Así, chéjame. Para adentro. Fora. Mostaza. Ahí está. Zume de limón. Limón ou lima. De aproximadamente. Un chisquiño de pimento doce ou picante, o que queirades. Non lle vou botar máis. Estou mirando a proporción. É pouca carne. Anís estrelado e un chisquiño de canela en pó. Aí. Esas especias, vedes que estou botando todo enriba da mostaza. Como este en contacto co aceite, queimase. Agora, remexemos. Agora xa está en contacto, xa se está facendo. Calquera cousa que se faja en pó, que botemos en pó, faise en nada. Estamos falando de 4 segundos, está feito xa. Xa o teñemos cociñado. Que facemos? Para pajar todo isto, botámoslle un par de culleradas de tomate, vale? Quieto. Fora. Seguimos remexendo. Pintaza, Ainda non empezamos. Seguimos remexendo. Que rico, como hoxe vamos disfrutar. Caldo. Importante.
o do oso do osobuco. Eso, Listo. Un chisquiño así quieto, eso moito. Así cheja. Dale, porque teño que remexer agora, un pouco. Aí. Aí. E aí. E agora aquí deixamos aí reducir, que vaya cocendo. Nos últimos 10 minutos, se queremos, destapamos para que espese un pouquiño a salsa. E listo. Moi ben. Vou a picar esta verduriña, deixar que coza, para meter despois no wok, porque isto faise nada. En 2 minutos fajo a verdura. Así que, chisco vuestro ollo, ata dentro de nada, segundiño. Ata agora. Madre mía, que ben ole todo, Xanqui. Mira que espesiño. Isto está listo, isto apajo xa. Xa mulía nas escaleiras, por eso vin. Xa me E viche o feixo de cuandro que che traio, fresco. Vas casar, logo? No. É un ben podía ser un ramo de noiva. Mira, tranquilamente, ademais da horta, do bo, do que se aproveita. Porque despois tírase para atrás e la vai o ramo, pero aquí polo menos papamos. Papámoslo, sí, señor, da horta da casa, que agora podense ter as ervas estas aromáticas na casiña, no horto. Bueno, como a ti, ali. Está a lavadilla? Pero sí, xa está, las colle ti aí. Déixame ver unha cousiña. O que queiras. Ven, vou dar chollo. O teu, bueno, había ser raro. Vou dar chollo, ven para aquí que a min venme este. Outro día trouxenche xenxibre. Sí. Que é un antiinflamatorio natural, moi bo. Coandro. Verdad, é o coandro, porque este é diurético. Hai que ter cuidado, non? Estás volvéndote moi caribeña, ti. Pero este non se pode tomar moito, demais, non despois igual te vas pola pata. Porque non sales do cuarto de baño. É diurético. É diurético. Como café, non? Estas cousas que falan. É diurético, Mira, sabes, a ver, biches que está cortes chego... este. Sí, pero como se corta? Sabes facer a Fago unha pelotiña? pelotiña, sí. Ben, Ah, ve o vale. programa, Ve o programa. Ui, e logo estes cacahuetes. Vou facer un wok inspirado en Tailandia, non? Que eu ali moito disfrutei comendo, Aí vai. En Bangkok, mi madriña A querida. ver, dame. Estas vale picar ti. No, queres outro coitelo? Unha grande, non? Collo que queiras. Isto, min, Aquí gusta o máis todo. servicio da veciña. Aí vai, grande. Sí, señor. Mira que pelotiña. Ai, que non é tan... Ai, aprendo moito. Xa como vexo, cociñeiro xa. da galega. Xa vexo. Mira, vou prender aquí o lume a tope. 5, 6, 9. Xa teño un chisquiño de aceite de oliva. Virxe. Vale. E botamos... Espera, non quero botar máis, o teño casi fervendo aí. E mira, para matizar tamén e para darlle potencia o que falábamos antes, o aceite de sésamo. Ah, moi ben. Queda moi ben. Ah, dicía porque estaban estes grans aquí. Sí, para identificar a xente que é aceite de sésamo, ves? Moi E vais a ben. facer aí, queda moi ben. Moi rico. Espera, que estes pa que usted, só que eu estou intrigada. A ver pa que fan os Os cacahuetes cacahuetes aquí. igual, vamos saltalos un pouquiño. Donde? Nas verduras? Sí, en Tailandia póñenche os Eu non fun, por eso non me pasta, sona. e usan moitísimo a pasta de cacahuete ou cacahuete en fresco. Ah, sabes? moi ben, moi te E dalle inventas ese rollo crocante que quedalle Ah, vale. Oi, mira, eu con riquísimo. cacahuete teño unha anécdota. Mira pa aí. Eu xa A ver. acabei o chollo, non podo xa contar. Sí, podeslo contar. Mira, unha amiga miña casou fai moitos anos cun veciño Sí. meu tamén. E daquela fomos de despedida de solteira. E a pobre casi non chega nin á boda. Oi, che ela. sería da boda. Pero que pasou? Bueno, non penses mal, No, Anduvemos de troula, pasámoslo moi ben. Pero isto non é Living Las Vegas. Aquí lo que pasa en Las Vegas se queda en Las quedas Vegas. en Las Vegas, No. Mira, comemos, bebemos, bailamos, rimos, pasámoslo pipa. E nun dos bares, así xa ao final, puxéronos un cunquiño de froitos secos. Sabes que che poñen así ás veces para picar? Sí, para petiscar, Claro, sí. aí está. E daquela, vai, ela metiu a presa. Mira que non soe comer desas cousas, vai a picar, nada. Que a veces vais a man, inda que non Sí. piques, como che poñen diante, a min vaiseme. Mira, puxo a presa, aí está. Veña un. Empezou a comer de niño que pensábamos que nos comía a cunca, ela sola. Os de De cacahuetes. repente, a de cacahuetes, e había un poquinho de toda amendoas tamén. Mira, de repente falta a rapaza. E decimos nós, donde vai? Donde vai? Que lle pasou? E vai daquela dixen, eu vou a buscar, eu vou ao cuarto de baño. Vou ao baño e ali está. E dixo, mira, levei un susto. Cando Eran me diuréticos os cacahuetes. Non. Descubriu ese día que era alérxica. E mira, tiña os morros así, como as Kardashian, oiches. Ai, Dios. Así. E dixo, mira. Dixen eu
as fotos dixen eu, A ver, mi madre. podeme rir tranquilo, non? Non lle pasou nada Sí, máis, non? pobriña, non lle pasou nada, Vale, non, menos pero ela mal. non sabía que era alérxica. Unha pertiña, había che ver. Sacaches un selfie cos morros así. Aproveitaches para subir a Instagram. Aproveitaches para subir a Instagram. Ai, non, Menos había mal. Instagram, Va. Pero mira, moito nos rimos, moito nos rimos. Despois xa estábamos a broma, ai, ches, ti nin votos nin nada, neniña, Nin votos, nin operacións, Nada. nin nada. Colles dos cacahuetes e aí vas a... Oye, hai que aforrar en todo. Mira. No, hai que ter cuidado. Foi un susto. Sei que é unha das alerxias tamén así máis. Diz os que sí, que froitos, os froitos secos e demais. Aí ves. Os que non somos alérxicos moito disfrutamos destes froitos secos. Sí, eu, gracias a Dios, destas como de todo. Dos froitos secos, pero bueno. Pois mira, mira o recendo que ten. A que sí? Do sésamo, sí. Do aceite de sésamo. Quédalle moi ben. Bueno, máis o cacahuete, porque ahora torras un pouquiño tamén. Efectivamente. Ah, vale. Entonces, ese rollo torrado aí que dices, pero onde estou entrando agora mesmo? A que sigue? Parece que estamos en outro país. Eso mola. Moi ben. Viaxar na cociña. Tal cual, Bueno, a verdade é o que teño sí. na P de Power. Sí, Vou a esperar tope. un intre. Aquí colle un torradiño. Estos son os cus dos pementos que os puxen aí. Sí. Antes os paseios marquei ben para o empratado. Eso queda moi ben no empratado, non Moi sabes? ben. E agora, aprendo. home, eso que prácticamente o temos, mira. Agora falta xa esta ceboliña, vala usar. Ai, é máis lo coandro. Eso vai ao final. Mira, Ah. vamos a xiscar un ollo. A isto quedalle 2 minutos. O teño na P de Power, non? Donde está aí toda a tralla que haya, aí vai. Claro, aquí non temos o lume ese que teñen os chineses, que parece que bota un dragón por aí por Sí. fora, non? Entón aquí usamos as pés. A P, sí, pés, sí. ya está. Engadimos agora, deixamos 2 minutinhos máis. Un poquinho de salsa de soya. E quédame empratar co coandro en fresco e máis con un pouquiño de cebola vermella e temos o prato listo, vale? Genial, Xa tendrei listo. Bueno, Genial. xiscamos un olliño. Veña, contigo. Veña, 1, 2 e 3. Agora. Non temos que viaxar a Tailandia para disfrutar dos seus sabores. Salpementamos e enfariñamos os anacos de carne. Marcámolos ben e incorporamos as verduras, as especias e o tomate. Cubrimos con caldo e deixamos cocer 40 minutos. Nun wok en aceite de sésamo, salteamos a cenoria cos pementos. Incorporamos os cacahuetes e a salsa de soya. Empratamos as verduras co osobuco de vaca, coandro e cebola fresca e listo para comer. Pratazo. Co osobuco non todo vai ser guisado nin ao forno. Na tixola, nunha tarteira con estas especias queda estupendo. No momento que comecedes a facelo, dades conta perfectamente. Polo arume que desprende. É un, como lle chaman o umami, non? É como un arume que é moi atractivo, non? Donde xa estás dicindo, cociñe xa porque que meterlle a culler. Está moi rico. Moi rico. Non deixedes de facelo, por favor, porque vades a disfrutar dun recetón. Un biquiño, unha aperta, o sorriso sempre na boca e ata outro día. Chao. E ñam, para min, ñam. Uno non pare nada.